Hola. Hola, ¿qué tal? Xa estou por aquí outra vez. ¿Qué tal estades? Bueno, mentras vos vou lendo por aquí, xa sabedes o que vou facer en primeiro lugar, verdade? Que é recuperar os vosos comentarios que me estivestes deixando ata agora. Bueno, hoxe creo que falei moito, verdade? Conteivos unha chea de cousas. Espero que o que vos contei que vos parece interesante. Creo que, polo que estou vendo aquí, estivestes especialmente calados, caladas. Non sei se porque estabades aí anotando todas as cousas que vos fun contando, ou porque hoxe non tiñades nada que dicir. Espero que agora me contedes vos a min cousiñas porque eu falei moito hoxe. Teño a sensación de que vos contei que vos dei unha che de información, non sei se quizáis demasiada, pero bueno, como sabedes, como a sempre, deixo volo todo resumido nos gráficos que vos facemos no material descargable, que xa sabedes que está sempre na aula Galicia Aberta. Entón podedeslle botar unha ollada para que non vos perdades por ese diagrama que vos fixemos para falarvos da literatura galega. Hola Laura, boa tarde. Moitas grazas a ti tamén por estar aí. Luz Corbillón tamén. Moi boa tarde desde Montevideo. Desde Montevideo con chuvia. Pois mira, hoxe que fixo sol aquí, aparte así un día de primavera ben chulo. Galita, sí, claro. Eu que quero deixarvos unha che de ferramentas para que vos teñade a posibilidade de investigar. Creo que, ademais, coas páxinas web que vos deixei hoxe, coa biblioteca virtual, ademais, creo que vos abre unha vía de traballo bastante interesante, tamén galiciana, para investigar na literatura galega, na máis actual e tamén quizáis na que non é máis actual, pero que ao final, bueno, os nosos gustos son tan diversos que quizáis nos interese máis o que se está facendo agora mesmo, ou quizáis nos, bueno, vexamos propostas moito máis atractivas na literatura que se facía pois antes de 1900, por exemplo. Di Sonia que non se ve moi ben o sinal, vai, asinto, Sonia. Bueno, a ver se pouquiño a pouco se vai recompoñendo o sinal, vale? Hola, Silvia. Emile tamén está por aí, boa noite. Facun Carcedo. En Arxentina un día de moita chuvia, como en Galicia. Bueno, aquí xa sabedes que pasamos da chuvia ao sol, vamos, en pouquiño tempo. Bueno, en pouquiño tempo non, pero quero dicir que o clima acostuma a un día de sol pode acabar sendo de chuvia. Silvia di que la escoita moi ben. Alba López, desde Montevideo. Que tal? Maruxa, que está por aí tamén, saudando. Aí moi ben co diminutivo, Maruxa. Claudio Noguerol. Como sempre, a clase de hoxe foi moi interesante. Todas as ligazóns foron moi útiles. Portas ao maravilloso universo da nosa historia e cultura. Pois sí, eu sobre todo espero que, aínda que hoxe fose así moita información, que é verdade que esta clase ya anterior falamos de bueno, só de literatura. Entón entramos moi polo miúdo en cuestións que a mí me parece que vos poden interesar, sobre todo con ferramentas, abrirvos a posibilidade para que vos despois escollade las cousas as obras que a vos vos interesan máis. En Montevideo tamén chove, está dicindo Carmen por aí. En Bos Aires tamén chove, pero se chove, chove en todos os sitios por Latinoamérica. Marcia, di, hola Concha, os enlaces son preciosos. Pois sí. Para os que estamos fora, a biblioteca virtual e books resultan primordiais, xa que non é doado atoparmos no noso país xa. Por eso, agora sí que xa creo que xa vos dei todas as ferramentas. Como a sempre, xa sabedes, se atopo algunha nova, eu ireina incorporando de algunha maneira nas próximas sesións. Aínda que igual non teña moito que ver, eu sempre intento darvos enlaces para que todas as materias que tratamos as poidades ver desde onde esterades, desde Montevideo, desde Bos Aires,
desde... Ai, o outro día dixaste un bache de localidades e agora perdín xa as referencias, pero sei que hai xente polo Mediterráneo, sei que hai xente que está en Pamplona, vamos, que vos teño controlados e controladas. E toda a xente que aproveito para saudalos un día máis, que non está en directo, pero que sabemos que se conectan desde o Reino Unido, desde Suiza, desde Brasil, desde Uruguai, algunha persoa tamén desde México, hai alguén tamén que se conecta desde os Estados Unidos, así que se me esquezo de saudar algún país, desculpádeme, sei que andades por aí. Que me comenta María Jesús? Ai, Miriam, que di que lle parece moi interesante a clase, moitas grazas. María Jesús di que no Lar Gallego de Pamplona, desde 2015, celebramos o Día das Letras Galegas, os venres, cunha conferencia sobre o homenaxeado. Bueno, xa vistes que, bueno, por suposto están todas recollidas na páxina da Real Academia Galega as figuras as que se homenaxearon ao longo de todos estes anos. E ademais, por suposto, hai información de todas as persoas. Este ano xa sabedes que o Día das Letras se lle dedica a Xela Arias. Algo faremos o Día das Letras. A ver que xorde. Pero será sorpresa. Para mantervos aí coa tensión. Que nos conta máis? Ah, que estaba me contando aquí. María Jesús, di, pasaron por aquí Castrofrade, Ángela Gracián, Tomás Trigo, un teólogo galego que vive aquí, Fátima Rodríguez Ruibal. Vaya, pois mira, Fátima Rodríguez Ruibal foi compañeira miña de facultade, así que se anda por aí, dai un saúdo. Aproveitando sempre, facemos algunha exposición do Camiño de Santiago o sábado. Moi ben, exposición e venda de libros en galego e castelán, sempre especialmente o doutor Intercambio Cultural. Madre mía, pero estades aí a top en Pamplona. Cun grupo doutro centro vasco, vale, doutro centro galego do País Vasco, con pasacalles por Pamplona. Madre mía, pero implicades a toda a cidade, que ben. Xuntámonos cando menos 70 persoas, que ben, que interesante. Foliada na sobremesa, rematámola cunha queimada, e o domingo acompáñanos un grupo de outra casa regional nas que temos aquí na federación. E logo, pero pasades toda a fin de semana comendo, María Jesús, que sorte, verdade, de xuntarse tanta xente. Pareceme moi interesante. Se queredes contarme, bueno, igual xa me contastes antes o que facíades polo Día das Letras. Vou intentar recuperar todas as conversas, vale, ao longo desta oriña que imos estar aquí. Marta Elena, que vos aires chove, xa, claro. Como vai a gorxa? Bueno, a gorxa vai ben. Vai indo. Non ten moito mal. Xa vedes que eu falo moito e ademais canso pouco de falar. Podería, bueno, ao final esta hora da tarde xa o ánimo empeza a resentirse un pouco por tantas horas activas, verdade? Pero imos ben. Xa ás 9 da tarde, bueno, xa compre empezar a relaxarse. Que nos di Nora? Moi boa tarde, noite, moi interesantes as clases. Pois moitas grazas, Nora. Teño unha dúbida, hai outra forma de dicir o meu nome en galego? Xa que significa Nora? O meu pai era galego, a miña mãe é lituana. Nora, pois Nora é a relación que se establece entre a parella do teu fillo, da tua filla, contigo, esa é a túa nora. Que eu saiba non se di de outra maneira. Dice Nora, pero parece un nome moi bonito, non? Claudia López, dinos, o no ciclo de lectores galegos en Bos Aires lemos un autor e unha autora todo o ano, que ben. Encontrámonos cada mes na Biblioteca da Federación de Asociacións Galegas en Bos Aires, ali Andrea Covas Carral e Débora Campos. Vaites a Débora Campos, leolle, publica as veces cousiñas en algunhas publicacións que en galegas. Xa vos falarei, xa vos digo, de medios de comunicación, falaremos tamén un día de maneira específica. E tamén a oía antes, oía sempre en unha sección que tiña na Radio Galega, a Débora Campos. É que di, levan o encontro coa análise e os demais participamos. Tamén imos por un tema, buscamos os libros e audiovisuais máis contemporáneos. Bueno, pois tedes unha actividade ben chula, verdade? Marcia,
Un libro que lín, Xavier Alcalá, Entre fronteiras, deixoume impresionada. En 2004, cando estive en Galicia, trouxe unha maleta de libros. Oxe xa, non o permiten polo peso do avión, xa imagino. Bueno, pero mira, podelos levar en varias veces. Ademais, agora, é verdade que o de transportar, o de mandar paquetería entre países é máis fácil. Entón, bueno, péchanse unha porta, pero ábrese unha ventá, verdade? Alba di que lle falta tempo para ler todo o que quixese. Xa imagino, ao final é complicado, verdade? Eu son moi fan de, como vos dixo outro día, de levar o dispositivo electrónico, o libro electrónico no bolso, para cando hai así un pedaciño. Tamén é verdade que me gustan moito os libros de peto, que os libros grandes, as publicacións que saen pois coas súas tapas duras e tal, son moi chulas de maneira habitual, pero é verdade que os libros de peto pues, danche esa posibilidade de leválos a calquera sitio, e iso está xenial. Porque é verdade que, xa vos digo, a mí o libro electrónico pareceme moi útil, pero, bueno, segue, como vos comentaba outro día, ese romanticismo de seguir lendo en papel. Estou un pouco apegada nese sentido ao papel. María Dolores Ferreiro di: sempre en Bos Aires informamos dos personaxes a recordar no Día das Letras Galegas. Fano con moito tempo e dannos a información variada de moitas maneiras. Non participo delas. Máis que graciñas polas ligazóns. María Dolores, pois eu anímote a que este ano, se se fai algo en formato virtual ou se te dé a posibilidade en algún momento de que se abra a situación e que poidades participar, que o fagades, vale? Porque, bueno, é verdade que ás veces permítenos acceder a autores que igual de outra maneira pois non repararíamos neles, bueno, está sempre moi ben. Que di María Jesús? Que Fátima veu no 2019, dou unha conferencia porque xa nos fixemos a festa gastronómica da Mil de Moraña. Bueno, a festa da Mil, a festa dos milagres da Mil, esa é unha festa a que se vides por Galicia tedes que ir. O carneiro o espeto, o porquiño a brasa tamén. Veu un autobús cheo, foi un día fermoso. Bueno, que bonito, verdade? Que ben. Se o próximo sábado cambian ahora en Galicia, pois a verdade é que me pilla Rubén. Non sei se cambian ahora en Galicia. Pois se tío sabe, supoño que sí. Pero bueno, pois xa vos informaremos, vale? Polo Facebook, como sempre. Agora pillasme, porque non sei a respecto dos vosos países. Mira, estou tan despistada co do cambio horario que non sei cando. Agora sei que cambiamos a hora na primavera e no outono, e nunca sei cando é para unha hora máis e cando é para unha hora menos. Pero en todo caso, avisaremos vos polo Facebook para que esteades ao tanto de como influe o cambio horario nos vosos países, vale? Xa vos lo contamos. Alba: cada ano no Patronato da Cultura Galega de Montevideo celebro o Día das Letras con homenaxe, onde homenaxea os escritores e escritoras. Vale, moi ben. Pois que chulo, verdade? María Jesús, que di: o lápiz do carpinteiro de Manolo Rivas. Esas son as obras que ti leches. Manolo Rivas, Neira Vilas, Memoria dun Neno Labrego. Que ben. María Jesús, pois mira, María Jesús, que está en Pamplona, aquí ao lado, pois tamén non lo pode confirmar. Eu ando, sabedes como se di cando andas despistado? Andar na berza. Sabedes que cando falamos de comida, falamos de que a berza que se lle bota o caldo ou o cocido, pois tamén se di cando andas despistado, andas na berza. Ou estar nos vios bardos tamén. Carmen Fuse: celebramos todos os anos o Día das Letras. Agora polo Zoom. Pois moi ben, o Zoom tamén sempre nos dá unha che de alternativas, verdade? Mirade, aproveitando agora, vou vos contar que eu tiña aquí, bueno, teño algúns libros que me gustaría ensinarvos para que vexades algunhas propostas máis en papel. Mirade, este, por exemplo, que se chama Lascas. As lascas son fragmentos de, bueno, de pedra, de madeira ou de calquera outro material. Entón esta obra está composta así por lascas. Ten cada unha, bueno, ten todos os datos que ten un libro. En cada unha destas lascas hai un relato.
e tamén ten polo reverso unha ilustración. Esta chamase Lascas e de Héctor Posse. De Héctor Posse e Héctor Francesc. E tamén vos quería ensinar que agora estiven vos falando de Yolanda Castaño, e quería vos ensinar unha obra súa de Puño e Letra, perdón, o Puño e a Letra, madre mía, que estou aquí cambiándolle os títulos aos libros, que é unha banda deseñada, fixadevos, que, bueno, ten composicións poéticas, ten banda deseñada do outro lado. Entón, tamén é unha obra moi interesante, creo que tamén vos pode parecer, bueno, atractiva, e ademais ten un deseño moi, moi chulo. Pareceme espectacular. Esta é de tapa dura. Isto non é para levar no peto, pero vamos, que as composicións son, bueno, pois son todas de Yolanda Castaño, veñen acompañadas de ilustracións diferentes. Bueno, son moi chulas, a verdade. É moi chulo este libro. E despois quería vos ensinar tamén unha das obras, bueno, un grupo de personaxes que son moi importantes para os lectores e lectoras máis pequenos en Galicia, que son os Bolechas. Eu teño aquí este libro que se fixo hai anos co Concello de Vigo, era para dar a coñecer un dos mercados, dos que xa falamos tamén, o Mercado do Progreso, que está en Vigo. Entón, este libro protagonízano os Bolechas, que é unha familia, mirade que vola ensino aquí, estes son os Bolechas, é unha familia que ten, bueno, ten un pai, unha nai, varios nenos, un canciño, e os nenos encantanlles. Hai unha chea de libros dos Bolechas. E xa vos pasarei un enlace de algunha cousiña audiovisual chula que se fixeron tamén con estes personaxes, de Pepe Carreiro, vale, para que lle botedes unha ollada para os máis pequenos, que xa sei que había xente por aquí que lle está dando clase a algúns, bueno, nun cole, a nenos. E despois, outra obra que vos quería ensinar, non porque non a coñezades, que esta coñecedela seguro, pero sí polo bonita que é a edición, este Divino Sainete de Curros Enríquez, que ten esta ilustración de Luis Seoane, que tamén falamos antes del, e ten algunha ilustración máis por aquí polo medio do libro. Fixadevos, bueno, é unha edición moi moi chula. Ten pois por todo o libro, por algunhas páxinas ten ao lado do poema, ten ilustracións de Luis Seoane. E pareceme tamén espectacular. Como sei que algúns centros galegos tedes obras, edicións moi chulas, pois aproveito para deixárvolas por aí para, bueno, pois para que vayades a investigar tamén que tedes en papel. Claudia, Ferbellas Berzas. Un Ferbellas Berzas, unha persoa que Ferbellas Berzas é alguén que non para quieto, que está todo o tempo activa, pensando cousas. Mariela Pascual, dinos que chove moito en Bos Aires. Sí, alguén o comentou por aí, Mariela, antes. O deseño parece como o cómic, di Claudia. Sí, banda deseñada. Sí, efectivamente. Teño, ai, María Elena, que Marta Elena, que di que ten os libros dos Bolechas para os netos. Seguro que lles encantan, verdade? Porque que lles encantan a todos os nenos. De verdade que os Bolechas teñen un H de títulos, todos os nenos están encantadísimos con eles. Vou intentar recuperar algunhas mensaxes que me escribiste antes, para que non me queden atrás. A ver, que me comenta por aquí. Ah, Rubén, que comentaba antes que polo Día das Letras que fan unha homenaxe na Praza Castelao, na Avenida 9 de Xullo. Pois claro, na Avenida 9 de Xullo. Vale, supoño que será unha zona grande que hai na cidade. Porque claro, supoño que vos xuntades moitísima xente, verdade? María del Carmen Lores, que a saúda desde Bos Aires. María Jesús Rodríguez, boa tarde tamén. Bueno, Rubén xa di, efectivamente, Rubén xa se vai adiantando. Boas tardes, noites, aquí segue sendo de noite. Agora sí que xa desta hora, para a semana igual é de día, xa vos lo contarei.
Claudia, que di que lle gusta moito o tema de hoxe. Moitas grazas, Claudia. María Jesús, que lle gustan as páxinas que vos deixo. Alégrome moito, de verdade que sí, que vos sexan de utilidade. Quen máis anda por aí? Xosé Filgueira, desde Castelló, que xa saudou a semana pasada. Moi benvido, Xosé. Contanos algo, que só saudaches e non nos contaches nada máis. Miriam Calvo, dino Patronato de Cultura Galega, lemos distintas obras galegas, poesía, teatro e narrativa no Día do Libro, unha xornada pública. Que ben, isto está xenial, porque é verdade que ás veces, bueno, cando se fan actos que son máis abertos, nos que se lle dá a posibilidade a xente de participar, pois iso anima moito, non? Ademais agora, que seguro que os vosos centros teñen redes sociais, en Facebook, en Instagram e tal, pois en Twitter incluso, pois seguro que, bueno, é unha forma moi sinxela de dar a coñecer todas as actividades que se fan. É curioso, non? Como antes había, era importantísimo que houvese cartelería das actividades e agora é moi importante ter un perfil nas redes sociais. Rosa Rodríguez, que das grazas polos enlaces. Ai, di, hoxe dinlle unha ollada á Biblioteca Virtual Galega, moi boa e temos moito material para ler. Pois eu alégrome, Rosa, de que che pareza útil. Xa me contaredes se atopastes algunha obra interesante por aí. Que máis me contades? Rosa Carmen, que di que leva chovendo moito en Bos Aires. Pois sí que debe chover para que destaquedes tanto, verdade? Tamén, bueno, si, Miriam Calvo, que di que en Montevideo en día moi tormentoso. que máis? Marisol Biglianco, que das boas tardes. Pois moi boas tardes, Marisol. Ángel di que está en Saúda desde Lume de Viqueira, banda de gaitas Pipe Band. Iso, contanos un pouquiño onde está. Contanos algo, Ángel, que nos saudaches antes e queremos saber un pouquiño máis onde está a banda de gaitas. Que máis? Patricio Ugarte, que saúda desde Bos Aires. Que di Claudio por aquí? Matilde, hola Matilde, que di que sí que chove moito hoxe. Ah, mira, María Jesús, explícanos. Que María Jesús di, sí, ahora cambió o sábado, ás 2 da mañá pasan a ser las 3. Así que iso significa que se vai anoitecer máis tarde. Entón xa entramos nesa dinámica que vos contaba eu, de que arredor do día de San Xoán, case de día ata as 10:30 da noite, o cal é xenial. Galita, que di, que chove tanto que parecenos como se estivésemos en Santiago. Pois sí, creo chove. Xa sabedes que aquí a chuvia é arte, dise sempre. Claudio, Claudio di, cada ano no Centro Galego de Rosario honramos o escritor ou escritora seleccionado o no Día das Letras Galegas. Lense textos, fais un perfil histórico da súa vida, carai, vai a traballazo. Tempo, proxectanse fotos, imaxes, e se soubese unha pequena reportaxe cinematográfica ou documental. Bueno, eso xa me parece xenial. Pola miña banda, ademais de ler todo o catopo, dedico yo ao autor ou autora do ano un cadro digital. Carai, bueno, Claudio, pero son un traballazo espectacular. Que máis? Ah, que publico nas redes sociais e que tamén integra homenaxe no noso centro galego. Pois parabéns polo traballazo, eso sí que é constancia, todo o ano preparando o Día das Letras. E aquí, se seguídelo, bueno, as redes sociais, seguro que xa vistes que xa se está empezando a publicar unha chea de material sobre Xela Arias, algún estará en formato digital, así que tamén vou recompilar enlaces para que coñezades un pouco máis a súa obra. Pero en todo caso, na páxina que vos deixei da Real Academia Galega, na que se recolle información de todos os autores homenaxeados o Día das Letras, xa hai información de Xela Arias, vale? Entón podedes botarlle unha ollada ali. Gústame moito. Moitas grazas, Mariela, que lle gusta a Mariela o meu xersei. Tamén falaremos de vestimenta. Fala que gústame moito a puntilla
que tes hoxe na túa vestimenta. Vestimenta está correcto. No caso de puntilla, pois a ver se podo buscalo agora mentras falo contigo outra forma de chamarlle. Puntilla vale, creo que puntilla. Creo que non hai outra forma de dicilo, polo menos agora non a topo. Pero falaremos da vestimenta. Vale, e vos deixar un día nun dos temas e meter vocabulario para que saibades como chamarlle as prendas de vestir en galego. Que vos parece? Apetece vos iso tamén? Que días ou que horas estou? Pois conectámonos en directo, Matilde, os luns e os xoves de 8 a 10, hora de Galicia. Vale, entón, hai que ter en conta iso. Luns e xoves, de 8 a 10, hora de Galicia. Entón, claro, dependendo do sitio onde esteades, pois ideslle restando. Vale, entón, aí podes nos ver en directo. Pero ademais, Matilde, en caixas tamén vale, Matilde, tes razón. Ademais, Matilde, xa sabes que as clases quedan sempre gravadas, subidas ao Facebook, entón podedelas ver sempre que queirades. Bueno, estou un pouco extrañada porque Maruxa, que sempre fala moito, leva toda a clase moi calada. E hai algunhas persoas máis por aí que habitualmente intervides moito, estades moi caladas. Eso significa que estades preparando algo. Eso dame moito medo sempre. Non saber que non participedes, que seguro que estades preparando unha boa. A ver se recupero por aí que algunha intervención máis que me quedase atrás. A ver, Galita, non sei se te saudei antes, creo que sí, verdade? Carmen Lores, boa tarde. Vanme aparecendo Ale González, boa tarde, Ale. Ale, creo que nunca li unha intervención túa na sesión, así que por favor, anímate a escribirnos algo, contanos desde onde te estás conectando. Vale, contanos se che gustou a clase e que les. Por favor, que hai moita xente que estades por aí escondidos e non participades nunca. Eu tamén quero coñeceros a vos. A ver, que me conta? Encaixes é a forma en galego, vale? Encaixes. Laura, dixéronme que hai uns anos os encontros en Bos Aires na Casa de Galicia eran unha festa de participación de moitos escritores e xente da cultura que falaban para todos os presentes. Moitas persoas importantes que tiveron que emigrar. Foi unha delicia escoitalos. Bueno, xa imagino. E que ademais, é verdade, como vos comentaba antes, cando vos estaba falando de escritores e escritoras, claro, durante moitísimo tempo, bueno, estou falando de hai bastantes anos, evidentemente, a xente marchaba á emigración e o traballo todo que se fixo alrededor da cultura galega fíxose pois nas comunidades de Bos Aires, tamén na Habana, en Montevideo. Había tamén comunidades bastante relevantes pois tamén en Brasil, tamén en Europa. Hai moitas comunidades de galegos emigrantes en Suiza, no Reino Unido. Entón, bueno, sobre todo en Latinoamérica quizáis é onde marcharon máis os, bueno, moitos autores e autoras galegos de principios do século XX, despois da Guerra Civil, quizáis tamén porque ese camiño xa estaba aberto desde finais do século XIX. Pero bueno, como xa vos contei que ímos ter unha clase ou dúas de historia, xa vos lo contaremos un poquinho máis polo miúdo, que seguro que xa o coñecedes, pero bueno, así imos recordando algúns acontecementos, personaxes, etc. Maruxa. Ai, Maruxa, que sempre nos pon o día das actividades da agrupación Rosalía de Castro en Madrid. A ver, que te leo agora, Maruxa. Di Maruxa: aínda que xa clase vai de letras, se vos gusta o baile galego, despois da Semana Santa podedes facer clases virtuais a través da agrupación Rosalía de Castro de Madrid. Ah, moi ben, pois mira que interesante, xa vos levan as clases de baile á casa. Iso xa é, vamos, non se pode pedir máis. Só tides que liberar un pedaciño
do corredor ou da sala ou da cociña de algún sitio e poñedesvos a danzar, que sempre está moi ben. Consuelo, que di Consuelo? Di, hola Concha, boa tarde, aínda que chove en Montevideo. Pois moi boa tarde, Consuelo. Nunha exposición que se levou a cabo no Centro Cultural de España organizada no Patronato, que levou o nome Castelao, Espírito e Verbo en Galicia, o grupo de teatro representou Castelao. Contanos un conto, que bonito, seguro que foi espectacular. É unha pena que non poidamos, non teñamos a oportunidade de compartir imaxes. Bueno, se queredes compartir algún enlace, xa sabedes que no chat podedes deixar todos os enlaces que irades, porque seguro que tedes imaxes espectaculares nos centros culturais, nos centros galegos, de onde vivides, porque claro, a actividade cultural aí foi, bueno, imparable ao longo dos anos. É verdade que quizáis agora menos, pero houve momentos nos que sí que había pois moita actividade presencial. Di Isabel, que se desculpa. Isabel, non te desculpes por conectarte cedo. Xa supoño que o da rehabilitación require moito esforzo. Non pasa nada, ti sumaste agora, sumaste a conversa onde a pilles e despois volves para atrás e ve a primeira parte da clase, sen problema ningún. Galita di que está facendo filloas. Bueno, Galita, aí poñéndonos os dentes longos, verdade? Di María Victoria, boas noites. Bueno, claro, María Victoria, tardes desde Buenos Aires. Bueno, Laura, tes unha foto dos encontros con Blanco Amor, que sorte. Bueno, eso xa me parece, bueno, nivel pro. Que ben, que sorte. Que máis nos conta Maruxa? Ai, bueno, pois Maruxa, se estás facendo de enfermeira, tipo unha, a ver, se un saúdo para a xente que estás coidando, espero que lles estea prestando moito a clase, vale? Ti fai nos partícipes para que se entreteñan, que iso sempre é bo, entreterse cando un está un pouco pachuchiño, verdade? Que di María del Carmen? O ordenador non me deixa escribir. Ai, agora estou con móvil. Bueno, María del Carmen, non te preocupes, que ainda nos queda tempo, ti escribe o teu ritmo. Di, moi interesante todo o que nos ensinaches hoxe, e o material e as ligacións que nos deches. Despois de 3 anos sin escribir, ai, moitísimas grazas, que ben, fixeches poemas. Bueno, que ben, María del Carmen, pois parabéns por isto chamaselle a síndrome do papel en branco, non? Cando te tes que enfrontar a empezar a escribir algo, alegrome moito de que superas ese bloqueo. Espero que en algún momento que te animes a compartir de alguna maneira a través dun blog ou a través de algún perfil nas redes sociais as cousas que escribes se te apetecen. E se non te apetece e queres deixalo só para ti, pois nada, espero que desfrutes do proceso, que sempre está moi ben deixar fluir a imaginación e a creatividade, verdade? Ainda que despois as cousas non nos apeteza compartilas, pero quedan aí para nós ou para quen nos queiramos. Que máis? Moitos bicos e moitas grazas a ti polas túas palabras, vale, María del Carmen? Que me alegro moito sempre que, bueno, que isto vos serva para abrir novas vías de traballo pola vosa conta. Alba, dinos, en 2017 en Madrid puiden, vale, o verbo poder é un pouco irregular. Puiden existir a unha obra de teatro de máscaras que trataba sobre a soidade das persoas maiores que erizaba a pel o velos. Xacho, creo, seguro que sí. Teatro de máscaras. Bueno, o do teatro de máscaras non falamos moito, pero é intentar nalgúnha lección meter algún enlace de algunha cousiña moi interesante de monicreques que se está facendo en Galicia, para que tamén lle poidades botar unha ollada pola vosa conta. Vale. Ai, sí, xa sei. Sei que coñezo as clases que fixeron o ano pasado na Secretaría Xeral de Migración de Gaita, de Percusión, de Baile, sí. Coñezos que vin algunhas. Tamén vin os obradoiros de cociña.
Tamén os vin e os obradoiros de contos que aínda están colgados. Eu xa sei que tedes unha chea de opcións. Non vos preguntei, pero estou segura de que participastes en todo e que participastes desde a casa. Quero dicir, que ao final estades aí vendo, pero espero que esteades tamén practicando. Entón, a min por eso me fai moita ilusión e por eso vos animo sempre moito a que me escribades no chat, porque é unha forma de ir practicando todos os contidos que estamos, bueno, que vemos durante a sesión. E así eu vou vos corrixindo. E teño vos que dicir que estou moi contenta porque xa vos estou comentando todas as sesións que eu vexo que cada vez vos custa menos escribir, que o facedes mellor, que bueno, que facedes, que escribides con máis corrección, e como vos digo sempre, que se vos equivocades non pasa absolutamente nada. Que para escribir ben, primeiro hai que escribir aínda que sexa mal. Así que vos dádelle, que eu leo vos. Di Laura, que coñecín a Chatola, sea a súa filla, Clotilde Iglesias, que sorte. Bueno, é que me parece, sabedes o que pasa? Que a min sempre me dá moito pudor cando vexo a alguén coñecido pola rúa, algunha persoa que é coñecida do ámbito que sexa, do ámbito da literatura e tamén, bueno, de calquera ámbito artístico. Sempre me impresiona, bueno, pois, ver esa persoa tan de cerca, sobre todo cando é alguén que ti, bueno, que admiras a súa obra. Despois pásame que, bueno, eu sempre a min gustame observalos na distancia, pero nunca me atrevo a falarlles. Non sei se a vos pasa o mesmo. Ou sodes moito de esas persoas que coñecedes, que admirades, que igual se coñecestes nalgúnha oportunidade algún escritor ou escritora ou algún artista, bueno, como nos comenta agora Laura, non? Que achegades vos a eles, faladeslles, sacades fotos, pedideslles autógrafos. Eu nunca fago nada, eu sempre me manteño así moito na distancia mirando, non? E, bueno, se temos a oportunidade de conversar, pois estar na conversa, pois desde logo é xenial, claro. Que máis di? Felipe, un saúdo, Felipe. Cuba en América, Galicia. Bueno, Felipe, non sei se estás en Cuba, ti. Se estás en Cuba, un saúdo enorme para Cuba. E se podes contarnos desde que localidade nos escribes, estupendo. Lémoste agora un pouquiño máis abaixo. Isabel, que di que tamén ela coñeceu a Tacholas. Pois que sorte, verdade, que sorte coñecer a actores, actrices, a artistas. Supoño que ademais pasa moito nas comunidades galegas que se conservan imaxes, obras autografadas polas persoas que as escribiron. Outro día comentaba alguén que coñeceu o secretario de Castelao, pois agora que comentades que igual que, bueno, pois eso, que coñecedes a persoas que, bueno, que son relevantes dentro da cultura galega, supoño que iso sempre impresiona, e quizáis nos centros galegos conservades pois cadros, fotos de Castelao, de Luis Seoane, de Maruxa Mallo, de moita xente que foi moi relevante en moitos momentos da cultura galega. Agora sí que estou empezando eu a quedar, que está se me quedando a voz así un pouco un pouco a medias. Di, ah, moi ben, moi ben. Bueno, é que a xente de Queixumes dos Pinos, vamos, está aí a tope. Di María Jesús Rodríguez, eu canto con percusión de percusión de man con Leni, baile con José Antonio Viñas. Pois sí, claro que están aí eles a tope, verdade? Di, eu sí que me arrimo. Sí que te arrimo ou animo. Que querías dicir? Que as dúas cousas nos valen, María Jesús, pero Felipe, ah, que estás en Valencia coa túa filla. Creo que xa nos falaches outro día, verdade, Felipe? Descúlpame, porque hai algunhas persoas que ás veces non recordo a vosa traxectoria, pero agora que o dis, creo que o outro día xa nos comentaches que estabas coa túa filla en Valencia.
e que xa levas un ano por aquí. Bueno, espero que esteas moi contento, Felipe. Non son cholula nin un chisco. Que significa cholula, Mariela? Non sei o que significa. Claudia, di, puiden coñecer a Manolo Rivas nun encontro no que falei sobre unha análise das fotografías do seu libro As voces baixas. É un encanto de escritora e de persoa. Pois sí, sí que é verdade, é un prazer sempre falar con Manolo Rivas, que ten unha conversa ben interesante e ademais transmite moita paz, verdade? Moita pausa. Eu creo que sí. Ai, arrimo de María Jesús, arrimo a xente coñecida. Pois sí, claro. Que máis? Ai, creo que, non sei se me quedou algunha cousiña atrás por aí. De todos os xeitos, como sempre vos digo, consultade, bueno, deixo vos tempo, agora tede la fin de semana aí polo medio para ver todo o material que vos deixei hoxe na sesión. Recordade que todos os enlaces, pode que haxa algún que así a última hora se me ocorra engadir a presentación que fago durante a clase, pero todos os enlaces, os importantes, están sempre no material para descargar. Entón, vos idelle botando unha ollada ao vosso ritmo. Eu sabedes o que fago sempre, que a mí me parece que pode ser moi útil. Gardo os enlaces no navegador que uso de maneira habitual, nos favoritos, para vounos que non me saia a palabra, ordenando. Vounos ordenando, pois material para libros, ou material sobre música, ou material sobre historia. Entón despois, cando, bueno, teño así que consultar algunha cuestión, vou aí e botolle unha ollada ás páxinas, ou vou vendo cales son as páxinas que teño, para, bueno, pues para ver se hai algunha ferramenta que me sexa de utilidade. Entón, por suposto, eu non vos meto presa ningunha para que consultede o material, vale? Deixo volo aí e o vosso ritmo, pero sí que me gustaría, como sempre vos digo, que investiguedes e sobre todo que vos deixei a páxina ao final de Criticalia de Armando Requeixo, tede ademán, porque ademais de que escribe moi ben, escribe de maneira habitual, ten unha actividade bastante regular, vos vai deixar referencias de libros moi interesantes que despois igual incluso podedes buscar na biblioteca. Creo que as referencias, como nos fala dos libros, tamén vos vai axudar a enriquecer moito o vocabulario para que, bueno, coñezades termos sobre que teñen que ver coa literatura e tamén, por suposto, de todas as temáticas que sobre as que se van falando nos libros que trata, vale? Que di, a ver, Laura, que di que Tacholas vivía preto da nosa casa, di, da casa de Laura. Que ben, que sorte, verdade? Mariela, María Jesús é cholula. E di Isabel, cholula. A ver, que significa en Argentina? Significa persoa que manifesta un interese ou admiración desmedido pola xente do ambiente artístico, especialmente do mundo do espectáculo. Baites, pois mira, non coñecía esta palabra. Creo que, non sei se hai algún lexema, logo, alguna palabra que de maneira así tan precisa defina isto. Eu tampouco son moito, a min gusta me mirar desde a distancia, pero non son eu nada desmedida a hora de manifestar admiración, a verdade. Pero sí que me produce, bueno, pues gústame, se teño a oportunidade de ver a alguén, sempre me parece moi curioso. E se xa tes a oportunidade de falar con él nunha conversa informal, pois moito mellor. Bueno, nunha conversa informal ou nunha conversa formal, porque é verdade que as propostas, as actividades que comentades vos, que facedes con escritores e escritoras, pois dá para conversas moi sesudas e tamén quizáis para conversas máis lixeiras, así que todo é estupendo. Di Laura, que a filla de Tacholas, que era compañeira de escola da miña tía, era bailarina, bailaba tamén nos grupos galegos. Carai, bueno, ao final é que a xente, cando é túa veciña, pois ao final é o teu veciño ou a túa veciña de toda a vida, verdade?
di Galita, Cholula é a xente que lle gusta moito a farándula. Bueno, moi ben descrito tamén, Galita. Claudia, di, a verdade é que Manolo Rivas transmite a vez moita paz e moi emotivo. Foi moi receptivo co análise que fixen. Pois sí, a verdade é que a min pareceme que cando ti vas visitar, bueno, cando ti vas, creo eu, cando ti vas a calquera sitio, tela a oportunidade de que alguén faga un análise da, bueno, da túa obra, de algo que ti fixeches, e o fai con tanto cariño como facedes vos, bueno, supoño que queda a gusto, non? Que alguén recoñeza o teu traballo, e sobre todo que o recoñece, que poidas falar con esa persoa, que che conte de primeira man que é o que pensas da súa obra. Mari Vázquez di: cariños desde a Plata Capital, a de provincia de Buenos Aires. Son María Josefa López Vázquez, 71 anos, fora de Lugo, pero sempre con morriña da miña terriña, bicos. Mari, pois un bico enorme para ti desde para Buenos Aires. Dios mío, 71 anos fora de Lugo. De Lugo capital, pois espero, claro, supoño que tes recordos moi vivos de Lugo, do tempo que viviches aquí. É verdade que xa son aniños en Buenos Aires, verdade? Seguro que tes un acento porteño estupendo. Maruxa di: eu tamén coñecín a Manolo Rivas, é un escritor moi amable e simpático, teño algún dos seus libros adicados. Bueno, iso está moi ben tamén, non? Que ter esa posibilidade de que se che apetece que a xente che así nos libros. E despois di Claudia di: Cholula é unha persoa que flashea, mírate que anglicismo, cos celebridades, xa sexan do mundo do espectáculo, do deporte e tamén da política. Por exemplo, piden sacar selfies con eles. Bueno, imaginade, ten que ser así moi curioso isto de que alguén che pida: podes sacar unha foto contigo? Moi ben, bueno, veixo que todos, todas as persoas que sodes argentinas, que vivides en Argentina, te dedes o concepto moi integrado, que Rosa tamén nos fala del. Di Consuelo: o patronato outorga todos os anos unha distinción que leva o nome Vieira de Prata. No ano 1991 o homenaxeado foi Manolo Rivas, quen veu a Montevideo recibilo. Foi unha gozada, porque é un ser humano maravilloso. Pois sí, que ben, poder levar xente a que reciba, bueno, que vai a recoller premios, que reciba homenaxes. Por certo, que antes tiña aquí outro, bueno, dous libros máis para ensinarvos. Mirade, este é de Manuel María, que outro día alguén me comentou que tamén leu algunha obra de Manuel María. Este libro chamase As Rúas do Vento Ceibe, e son versos para nenos. Entón, bueno, é unha obra que está moi coidada tamén, e a capa e as ilustracións son de Perfecto Estevez. Fixadevos, vou ensinar o libro por dentro, porque, mirade, ten composicións poéticas por aquí, e ten tamén ilustracións en todas as páxinas, e tamén é unha obra moi bonitinha. E como a persoa que comentou que leu a Manuel María, pois traio outro libro máis que teño del, que quizáis é máis coñecido, non sei se o máis coñecido quizáis de Manuel María, que é Muiñeiro de Brétemas. En este caso, bueno, fixadevos que tamén é unha edición que a mí me parece moi chula, e vou vos ensinar cal era a portada original, ve de Laiki, que é moi bonita, da colección Benito Soto, moi chula, a verdade. Ten un, bueno, non sei, ten unha edición moi bonitinha, con este papel que xa non se estila. Entón, bueno, tamén se tedes a oportunidade, a Manuel María tamén hai que lelo. Que máis? Que didina: en Uruguai tamén se chama Cholula. Bueno, veixo que compartides unha chea de léxico. Eu creo que no español de España non se estila ese, non se utiliza esa palabra. Diría que non me soa, pero igual sí. Bueno, moitísimas grazas, como sempre, por estar aí,
Para a semana contou as novidades. Contou as novidades do horario, vale? Por se acaso houbera calquera cambio, para nós en España, en Galicia, vai seguir sendo de 8 a 10, pero bueno, para que vos saibades como vos influe a vos. Que di o vídeo? Di, todos os galegos temos que estar moi agradecidos ás persoas que formaron parte tanto do rexurdimento como da xeración nos, xa que foron piares da posta en valor da nosa cultura. Pois estou de acordo, o vídeo, estou de acordo que efectivamente sentaron os piares do que é a cultura galega hoxe. Por sorte temos unha chea de escritores e escritoras que siguen cultivando a literatura en galego, e por iso a mí me parece moi interesante que coñezades tamén obras, por suposto, clásicas, pero tamén me gusta ir contándovos algunhas obras que son máis actuais. Ben, moitas grazas por estar aí. Falamos para a semana, contovos máis cousas. Xa veremos o que toca para a semana, pero creo que vos vai gustar moito, así que non perdade a clase, vale? Moitísimas grazas pola vosa atención, moi boa fin de semana, un bico para todos e para todas. Chao.